La restauración de este último retablo lateral permite hoy que la iglesia de San Pedro de Cudeiro recupere todo su esplendor. Os traballos foron diversos, desde actuar sobre distintas fendas, tamén actuar sobre antigas plagas de carcoma. Hoxe non tiña ningunha constancia de que estiveran vivos, pero sí que tuveron que actuar pa reintegrar e restituir nalgún caso debido aos daños producidos no pasado. Actuaron eliminando repintados en ambos os dous casos e tamén quitando pan de ouro falso que se deron noutras épocas. Foron os traballos realizados pola Dirección Xeral a través da empresa Canto. Entendemos que, bueno, que o resultado obtido pois é excelente. Ubicada en plena ruta de la Vía de la Plata, esta iglesia es un lugar al que acuden numerosos peregrinos. Para don Emilio, el párroco, el resultado del trabajo es extraordinario. Nós non tiñamos medios para afrontar a obra, polo menos toda ela. Vamos afrontando de vez en cuando a restauración dunha imaxe, a conservación, pero non podíamos chegar máis alá. Gracias, pasou un día o señor alcalde por aquí e sempre llo recordaremos. Mirounos e dixo: "Vamos a restauralos". La restauración de estas dos piezas barrocas del siglo XVII ha supuesto una inversión total de unos 25.000 euros. Pues ahora ya no lo puedes llamar.